Procedo dunha familia que foi inmigrante na zona. Meu pai estudiara mecánico axustador na Coruña, nun colexio que chamaban Acelerada. Houbera demanda de persoas cualificadas para aquí para o hosteleiro, foi cando meus pais emigraron a esta zona. Cando estudiara no instituto o bachiller, e cando fixen o bachiller non había posibles económicos para acceder á universidade, e me dirixín a outros sectores económicos para desenvolver a miña vida. Primeiro traballei algo en montajes eléctricos, tamén traballara nunha sala de xogos, e últimamente, aos 24 anos, por aí nesa fecha, esa data, foi cando empecé no mar. Entonces, empecé principalmente como mariscador, pero considerei que ser mariñeiro non era solamente ser mariscador. Empecé a intentar aprender outros oficios, me asesoraba con xente xa antigua que vivían aquí na Ribeira, xente maior, que xa estaban jubilados. Era quizá a última xeneración de mariñeiros que vivían todo o ano do mar. Me din conta tamén que en esta zona, a zona industrial de Astano, de Bazán, de Megasa, pois absorbían, en esa época tamén absorbían moitísima má de obra do sector primario, que era a pesca, e a agricultura neste caso, que era do que vivía normalmente a xente de por aquí. E no mar quedábamos pouca xente profesional, o sea, había moi pouca xente que se dedicaba en esa época ao mar. Empecé con 24 anos, como xa dixen, me xubilei con 62 anos, despois de pasar 37 anos no mar. Bueno, a miña evolución profesional foi empezar a aprender o oficio de mariscador, despois me dediquei algo a mergullo, sobre todo, fixen a titulación de mergullador profesional, me dediquei a extracción de recursos específicos, como era o ourizo, a anémona. Intentei tamén explotar outros recursos que eran novedosos, como a orella de mar, pero me saleu mal en esa época. A comercialización era difícil. O mar seguía sendo, en principio, era un sector primario, bastante primario, pero, bueno, últimamente evolucionou o mar hacia algo máis apreciado como profesión. Se desenvolvías económicamente bastante ben se eras hábil traballando no mar. E, bueno, dispersei algo a miña actividade na pesca fora das rías. Estuve pescando tamén algo en Burela, pescando ourizos, estuve pescando con un compañeiro tamén alá en Cangas, na ría de Vigo. Desenvolvín a miña profesión máis ou menos económicamente, me fun desenvolvendo bastante ben. Poden pagarlle a universidade do fillo, cousa que non poden aproveitar eu. Estuve de cargo na cofradía de vicepatrón sobre 6 anos ou por aí fora. Bueno, houera dimitido a primeira convocatoria e dimitín porque non estaba de acordo con moito da política que querían facer os meus compañeiros. Eu sempre fui unha persona inquieta no que era a nivel profesional. Quixen facer sempre cousas novedosas, non quedarme establecido no que xa estaba, no que se facía en aquelas épocas, non? De feito, aquí na cofradía montáramos a depuradora das ameixas, eu ainda tiña moitas cousas no tinteiro que me quedaron pendientes, que quería facer, pero, bueno, me vin sin moito respaldo na cofradía e fun abandonando pouco a pouco. Pero, bueno, a depuradora foi unha cousa bastante novedosa naquela época. De feito, fomos pioneiros en todo Galicia en montar a primeira depuradora de moluscos a circuito cerrado. Pero, bueno, considerei que era unha parte importante o que era a comercialización dos recursos do mar, e a depuradora era esencial para poder meter no mercado estes recursos xa aptos para consumo directo, respetando as normas sanitarias e todo o que había establecido legalmente, vamos.